Boas a todos e a todas. Hoxe vamos a ver como se inxiren as notas ao pé de páxina e as notas ao final do documento. Bueno, primeiro, cal é a diferencia entre unhas e outras? Unha nota ao pé de páxina é unha aclaración que se insire ao final dunha páxina xusto por riba do pé de páxina. E unha nota ao final do documento é unha nota, vale, unha aclaración que se insire ao final do texto independientemente da súa extensión, vale? Se insire cando remata o texto, sexa na páxina 2, na 3 ou na 4, vale? O sea, independientemente da súa extensión. Ambas se utilizan para facer pequenas aclaracións sobre unha palabra e se utilizan sobre todo en traballos académicos, libros, informes. Para inserir unha nota, teño que poñerme na palabra sobre a que quero facer unha referencia ou aclaración. Non a teño que seleccionar, simplemente me poño ao final da palabra, por exemplo, consello, me vou a referencias e vedes que aquí, vale, tedes unha parte para inserir notas. Abro o cuadro de diálogo e xa teño dúas opcións, unha nota ao pé e unha nota ao final do documento. Vamos a poñer unha nota ao final do documento, que sexa numérica, vale? Por exemplo, que comece no 1 e, como vedes, ao lado, xusto en riba da palabra consello, temos un 1 pequeniño e ao final do documento, que neste caso remata aquí na páxina 1, temos a nota sobre a que podemos escribir. Isto é unha nota ao final de documento. Si quero inserir unha nota ao final de páxina, o mesmo. Vamos a inserir unha nota sobre a palabra seguridade. Nos vamos, vale, a inserir as notas ao pé de páxina en vez de ao final de documento e en vez de numérica vamos a poñer co abecedario e que empece na B. E vedes que ao lado da palabra seguridade temos como un superíndice, unha B, e xusto por enriba do pé de páxina temos a nota ao final de páxina. E nesta B, nesta nota, podemos escribir o que sería a nota ao final de páxina. Despois temos outro tipo de notas ao final de páxina que serían as notas ao final de columna. Vale, vamos a dividir o texto en dúas columnas. Por exemplo, vamos a inserir na palabra ONU. Entón me vou aquí, me vou a final da sección e, por exemplo, esta. Vamos a ver. Vamos a volver a facer o final da sección. Ahora, a tiña seleccionada. Por eso me facía mal. Recordade, non se selecciona, sino que clicamos ao final da palabra. E como vedes, vale, ao final de sección, que neste caso sería o final da columna, nos aparece unha nota, vale, ao pé da sección, onde poderíamos escribir.